boa tarde a todas. Bueno, Eli Ríos, sabedes que, bueno, a coñecedes ben, sabedes que naceu en Londres e naceu ao mesmo tempo que o punk rock. Ese dato vai unido a que a min cando un libro gustame especialmente, sempre lle busco unha banda sonora e ademais busquei un vídeo subtitulado, está en inglés e en castelán, para que poidades, se facedes o favor, seguir a letra, porque é importante para a presentación. Imos a lo. Logo non sei se podedes seguir ca mesma enerxía que Patti Smith, pero... Bueno, pois esta escollida porque foi andaba buscando unha banda sonora para este libro. Creo que ademais o título é moi acaído nestes momentos, que a xente teña o poder, porque o libro de Eli, que é unha novela de ciencia ficción, pero tamén é unha novela que fala, desde o meu punto de vista, dos valores que temos como persoas en momentos extremos, pero que aí xurden con máis forza, pero que están en nós, valores positivos, e que ás veces deixamos de lado nesta sociedade tan tecnolóxica, non? Irrompe Eli con esta novela de ciencia ficción. Bueno, todo isto non dixen todos os premios que tes, nin dindo da tua biografía, pero están aquí, están aquí. Pero bueno, hai os dous últimos sí, o Torrente Ballester con Luns, que ademais ten así uns títulos moi originais, ou moi cortos, son moi curtos ou son longos, non? O Garcés, co das tortillas, que non me lembro do título, tens que perdoar, como é... Ninguna tortilla mala. Ninguna tortilla mala, o sea que, bueno, esos foron así os últimos. Nin as de cebola, nin as de sen cebola. Aquí está, que Eli rompe con unha novela que é unha novela de ciencia ficción porque cumple os requisitos para ser, pero tamén fala de outros temas. A novela de ciencia ficción, estou segura que se saímos á rúa e preguntamos, sempre nos dirán nomes de autores, pero tamén é certo que hai moitas autoras de ciencia ficción e que, sobre todo nos anos 70 tamén, sobre todo na cultura americana, é cando as autoras empezan a escribir novela de ciencia ficción. E hai desde o meu punto de vista, hai unha temática moi diferente. Os autores céntranse máis na ciencia ficción máis pura, máis de extraterrestres, máis de superheróis, máis tal, mentras que, digamos que as autoras utilizan a ciencia ficción para falar de outros temas, non? Do feminismo, desde perspectiva de xénero, dos distintos xéneros. Entón, por exemplo, ao mellor aquí imos atopando algunhas que che gustan, non? Como Joanna Russ, que, bueno, ten en concreto un home femia, miro porque son a memoria, teño moi mala memoria, entón teño que mirar. Bueno, aquí, por exemplo, ten esa novela, home femia, que son varias mulleres que unha vive nos anos 20 e outra vive nos anos 70, que é cando transcurre a novela, e entón decide borrar a súa identidade de muller para ter éxito. E, bueno, logo hai outra que vive nun mundo onde só hai homes e outra muller máis que vive nun mundo onde os homes e as mulleres están constantemente en guerra. Outra autora, Octavia Butler, tamén, que tamén ten unha novela na que colle unha muller dos anos 60 afroamericana e a traslada ao pasado onde había esclavitude nos Estados Unidos. Pero son novelas de ciencia ficción todas elas. Esta sei que che gusta moito, Ursula K. Le Guin, sí, que, bueno, ten unha novela en concreto que fala, os personaxes son hermafroditas con aspecto andróxeno e nas distintas etapas da súa vida poden escoller que ser. E, bueno,
Logo está tamén Doris Lessing, que tamén ten unha triloxía moi interesante, donde hai un componente feminista moi importante nas tres, eu creo, non? E tamén nunha delas tamén fala da influencia da tecnoloxía. O que pasa que, bueno, a túa novela, digamos que, pois, máis actual. Tamén as temos galegas. María, outra segadora, María Reimonde, o Caderno de Bitácora. Tamén escribiu esa novela de ciencia ficción que foi premio Mulleres Progresistas e no que crea, pois, bueno, tamén un mundo narrativo que ten moitas lecturas nesa novela, non? E tamén con un enfoque feminista. Rosa Enríquez, outra segadora, con Unicron, que tamén, bueno, crea tamén dous mundos paralelos, un real, outro alternativo, e aí fai unha defensa do mundo natural, da convivencia do mundo natural, que defendendo que é o que realmente nos fai felices frente a un mundo máis tecnolóxico. Ou Cris Pavón, co Linear de Conciencia, que tamén está editado en Urco, e aí fai unha homenaxe ao mundo da lectura e bueno, cuestiona un pouco, non, os medios de comunicación, os procesos de comunicación, a identidade persoal. Pois digamos que ele, ao igual que todas estas autoras, pois fai eso. Non sei se foi intencionadamente ou non, pero esta é a miña lectura do libro e isto é o que hai. Escolhiste a foto, esa na súa. Pois non lo sabía, porque non... Sí, pois non, pois escolhina, porque gustabasme aí, o libro, e ya. E ademais, en todos os seus libros tenos acostumbrados sempre a dar un golpe na mesa, sempre. O que nos conta sempre revolve algo dentro de nós. Imos empezar pola portada, que é de Paula Gómez del Valle, que eu supoño que, porque sei que ti os libros, para ti é un proceso e cuidas todo o libro, todo que é o libro, como obxecto, por suposto interior, pero como obxecto. Entón, a mí gustaríame saber esta portada, se ti tiñas unha idea, bueno, como se angallou isto? Pois, unha cousa é ter a idea e outra é que cherían cancha para facela, non? E tive a sorte de que en Urco me deixaran poñer e levar a cabo esta idea. Podo meter unha cousinha antes para... Sí, meto que queiras. Temos unha presentación hoxe un pouco axitada, non? Xa vistes que temos problemas co computador e tal, pero aquí debería estar tamén David Cortizo, que pide disculpas, non puido vir porque tivo un accidente de coche. Entón, vamos a obrigar a vir desde o hospital, vir para aquí, non? A pouco máis xa nos chegamos, porque resulta que podes contar o teu tamén. Sí. Porque Bea estivo a piques de non chegaros tamén. Entón, a presentación vai ser así un exercicio de supervivencia acorde coa temática do libro. Sí, totalmente. Pon contar por que non chegas? Sí. Quedou 20 minutos atrapada nun ascensor. Para casa, explicando que tiña que vir a unha presentación dun libro, que por favor, que me tiña que sacar pronto de ali. E sacaronme pronto, foron eficaces, e, bueno, fíxeme gracia, o máis gracioso foi logo que o rapaz que me sacou da lista, pero que tes que ir ao médico e tal, non, tiñe que presentar un libro. Un libro, que digo. Sí, pero a que te atendeu, sí, a que me atendeu era a lectora, porque eu expliquei, vale, e sacou o rapaz que estaba en Alfredo Vicente e dun ascensor para que me quera sacar máis rápidamente. Así que aquí estamos, pese todo. Chegamos. Pois, a miña idea era precisamente esta, non? E eu traballo neste libro, traballo con Paula Gómez del Valle, que é unha fotógrafa con mirada feminista, e é unha fotógrafa, ademais, que me entende moi ben, non? Isto é real, o que vedes aquí é onde está ambientada a novela. Esta é unha zona aquí arriba que se chama a Chousa do Cura. A Chousa é, pois, un espazo valado pequeniño, non? Pois onde se ten unhas colleitiñas pequeniñas. Tamén lle chaman a Horta do Cura. Ademais, é un traballo moi bonito este de ubicado aquí,
porque teredes dentro de 2 xoves ven Iván Méndez López, que traballa a toponimia, e foi unha das persoas que me axudou a encontrar os mapas dos anos 40, porque eu tiña toda a recolla oral sobre as xeración de 70 ou 80 anos son os que conservan estes topónimos, non? E Iván axudoume a encontrar eses mapas no que aparece o Monte do Crejo, a Horta do Cura, a Chousa do Cura, non? Por que ambientar aquí a novela? Pois o contraste vese xa desde aquí, non? Elviña só quedan 2 núcleos rurais na Coruña, que son Feanse e Elviña, e toda esta cidade está comendo este núcleo rural, está acabando unha forma de vida. En Elviña aínda hai cabalos, aínda hai jaliñas, aínda hai coellos, abres a xanela e pola noite pasa un raposo por ali por diante. É unha forma de vida totalmente diferente ao medio da cidade, non? E estes grandes edificios, superficies, imagino que vistes o conflito do climático, todo isto, pois están acabando con esta zona, non? Que implica acabar con unha zona rural? Pois implica acabar con unha forma de vida. Unha forma de vida na que aínda, pois, seguimos timbrando a por todo lado, quen ten tomates leva os tomates e quen planta cabaza, pois leva a cabaza, non? Todos nos coñecemos por nomes de familia. É unha forma de vida, non? E precisamente esta velocidade ou este ancello de cidade, non sei se vedes que aquí non se ve nada do rural. Non se ve absolutamente nada. Entón, unha dos temas que trato aquí precisamente é como nos cargamos a nosa cultura, ao mercado de proximidade, como preferimos estas grandes superficies e decidí poñelo precisamente na portada, non? Por qué? Pois porque dentro non o explico. E entón dixen aos meus pais, me facedes o favor, poñémolo nunha foto, así xa se sabe cal é o entorno, e entón xa eu podo empezar a contar. E a reír de contar, de describir. Moi ben, pois agora vou a facervos participar, vou a darvos unhas tarxetas, bueno, 7 en concreto, son 7 tarxetas que teñen, a ver, colle unha a partir, unha calquera, que teñen unha palabra, bueno, colla que teñen, que es verdad, collete, tocouche. Bueno, entón, vou darvos unha pista e con esa pista vostedes que saber que me refiro a vosa palabra, a que tedes aí na tarxeta, e lerlle a Eli para que Eli nos fale da relación que ten esa palabra co seu libro. Os culturas fáciles, non? Bueno, eu creo que sí. Empezamos. DX empeza a meteboa do ano 2029, que, por certo, hai un congreso que empezaba hoxe da Coruña Sostible no 2030. Eu creo que leron outro libro e como a España e dixeron, hai que entregar. E temos os nomes de André Morgan. Bueno, temos esos nomes, pista, temos esos nomes. Hai algo en André Morgan que ele ocúltanos con premeditación e deixanos a nos que escollamos ou non, que será. Que escollamos Ou non. Tedes a palabra. Que non ten, que non ten. non teño aquí a palabra. Además me vai e me ven. Ou se parece que me oye protestando. Non é esa. Bueno, Protestando, sí. a ver, hai algo que non sabemos deses personaxes. Non o sabemos. Durante toda a novela non se sabe. Nos podemos escoller. Se non o leron... Que eso? Ah, claro. Bueno, No, pero no, porque, a ver, ¿qué poden ter? No, es que non saben. Non se pode dicir a palabra. ¿Qué poden ter dous personaxes que a autora non nos di, non sabemos,
só sabemos os seus nomes, pero esos nomes que son de home, de muller, sabes? Esa é a cuestión, non? Que non se sabe se é home ou muller. E entón... O xénero, que ten fino. Clase, que te van a expulsar. Xénero, esa é a palabra. Bueno, que realmente esa Esa é a palabra, xénero. Xénero. Porque son as lectoras e os lectores, non? Os que van a decidir. Esa idea xa era unha idea clara desde que empezaste a novela. Era unha idea clara e ademais escolleches a xenealoxía, non? Estas mulleres que sempre pasan desapercibidas pola historia, porque parece ser que nos libros de historia só se poden poñer autores señores. E de repente descubres que hai unha morea de mulleres escribindo sobre o xénero, reflexionando sobre o feminismo, todas as cuestións que nos presentou Bea, non? Se agora fago, digo, a ver, cantos lestes a Lessing, ou cantos lestes... Vai sair que moi pouquiñas persoas nos achamos, porque non están de fácil acceso, nin siquiera nos falaron nas aulas sobre elas, non? Así que realmente non é que faga nada novo, faga na literatura galega, porque sí, é a primeira novela que hai sen xénero na literatura galega, pero xa había moitas mulleres reflexionando sobre isto, non? Por que? Pois, primeiro, antes de nada, a literatura é un xogo, e nese xogo hai que ter respeto pola persoa coa que estás xogando, non? Se ides gastar uns cartos e pasar unhas horas co libro, que menos que respetar esa persoa que te dedica un tempo, non? Porque laranxas, mazas e tal podemos comprar ao peso, pero o tempo, como se agradece ese tempo, non? Pois facendo participar no libro, hai que facer escollas, hai que decidir, escolles como o xénero, como o final tamén hai que escollelo, tocavos participar como persoas lectoras. Cal é a intención que leva de non escoller o xénero? Pois porque... que importa? A ver, que importa o xénero? Que importa o xénero nas relacións, non? Estamos tan acostumadas, o outro día nunhas xornadas de Maragota en Pontevedra, comentaba Lucas Platero sobre este libro, non? Dicía que, claro, que precisamente o interese que temos neste libro é que necesitamos saber que sexo ten a outra persoa. E ainda vou máis. Isto xa é colleta propia, non é de Lucas Platero. Necesitamos saber que leva no medio das pernas. É tan absurdo o tema, como é dicir, eu non podo ter amizade con ninguén co que non me coincidan os 4 últimos números do DNI ou da conta bancaria. Pero que nos importará? Que nos importará? Pois é que importa, a xente parece que sí que importa para establecer relacións coas outras persoas. Ainda onte, unha das persoas que estivo na presentación de Santiago leu o libro e escribiume e estábamos falando sobre isto, sobre o xénero, e ela pois pensaba que eran 2 homes. E va, pois mira, que curioso, hai un anaquiño, un rapaz de 15 anos, díxome que unha das personaxes era trans, e díxome a señora coa que estaba falando, e dime, ai, que modernos son estes rapaces. A ver, non entendo, a ver, por que non pode ser trans? Por que? O curioso é que incluso fixen un exercicio de ir máis aló, non? E os primeiros capítulos hai unha relación sexual entre 2 persoas das que non lle sabemos o sexo, nin o xénero, e non nos importa. Porque non están nos xenitais. Non importa, para absolutamente nada. Entón, teredes que escoller o que queirades. Ou non. Diex, que é un dos personaxes da novela, ten unha característica na súa personalidade que é importante para a historia que nos conta ele, e é unha característica da súa personalidade que non é positiva nunha persoa. Oi, canta nesa palabra. Sí, a cobiza. A cobiza. A cobiza, porque a cobiza é importante nesta historia e é importante nesta sociedade. Digo, así que por aí días un pouco, non? Pensando... Sí,
E de feito, calquera día van a gozar desta cidade, porque un dos temas dos que se fala non é das listas Forbes e dunha grande empresa da que non imos dicir o nome, unha empresa textil que hai... Hai para dicir, de verdade, me van a botar da cidade. Ata onde estamos dispostos a chegar, non? Para renunciar a todo o que falábamos no comezo, non? Estamos perdendo a nosa propia identidade, é dicir, as persoas que mercan nesta cadea textil fano igual en Xapón, Nova York ou na Coruña, é dicir, estamos perdendo as nosas propias vestimentas, o noso propio comercio, o que nos distingue precisamente o que fai a diversidade e construe a nosa diversidade, non? Entón, ata onde imos levar iso? Ata onde? Que estamos dispostas a renunciar ou que estamos dispostas a xogarnos nesta capitalismo, neoliberalismo, chamadelle como queiras, pero estamos esquecendo as persoas, estamos esquecendo a xente neste consumo masivo. Claro, porque isto vai enlazada ca seguinte palabra, que xa dixeches ti, pero que está aí. É dicir, esta cobiza de Diex está... porque hai o personaxe do pai lembranos un pouco os tempos nos que os negocios se facían de outro xeito, donde eran humanos, donde as persoas importaban realmente, pero esta sociedade foi máis cara a un sistema, alguén ten a palabra, capitalista, un sistema capitalista, que creo que é tamén como hai unha protesta, non? Hai un... É que chegan a puntos realmente absurdos, non? Porque somos a única especie que nos autoextinguimos a nós mesmas, é dicir, temos uns océanos e collemos e echémoslo de plásticos e facemos illas de plástico, ou metemos minas e contaminamos as nosas augas. Que ti paras a pensar e dis, pero isto é como se me dedico a poñer bombas na miña casa e destrozo a miña casa, non? Realmente lévanos a algún lugar acabar co... pois iso, a mina de Touro coas súas balsas, os incendios, os plásticos... Eu non sei onde nos leva. Por avisar que non quede no libro, por avisar que non quede, porque hai algo do que carece esta sociedade, e alguén ten esa palabra, esta sociedade que reflicta aquí Evi ou a mí, o que podería acontecer en unha sociedade que carece de algo importante, de ética, non? Porque este persoase carece de ética totalmente, non? Non podemos decir igual de André de Morgan, non? Carece de ética e, ademais, incluso chega a extremos case de holocausto para conseguir o que precisa, non? Falas de André de Morgan, aquí non hai superheróis, hai persoas que van sentir, que se van enfadar, que se van a... Non se estou pisando de internet, Mira, ti fala, porque contigo é imposible. Eso, que de verdad que non preparamos nada xuntas. Sí. Pois, iso, que non hai heróis, nin hai heroínas, non hai absolutamente nada, non hai personaxes reais, personaxes que se van construindo ao mesmo tempo que pasan as cousas. Non hai dúas persoas que reaccionen igual ante un feito, non? E ademais, nin siquiera nos mesmos momentos. Entón, imos ir descubrindo esas personaxes pouquinho a pouco, e imos ir vivindo estes procesos coas personaxes. Sí, porque unha das cousas que chama a atención no libro é que e que tamén é máis característica das autoras de ciencia ficción que dos autores, nos autores sempre hai un superherói, non? Sempre hai alguén que chega e soluciona todos os problemas, non? E entón, aí estaba outra das palabras que nesta novela o que hai son antiheroístas. Sí, porque ademais esa palabra hai momentos nos que resulta dolorosísimo, non? Que o capitalismo e o neoliberalismo vendeunos unha historia moi bonita das heroínas. É dicir, as mulleres que están enfermas de cancro son
heroínas ou supervivientes, non? Quitándonos as mulleres o dereito a estar enfermas, quitándonos o dereito a queixarnos, quitándonos o dereito á tristura, non? Ainda hoxe, de verdade, lía un texto sobre un libro de Carolina Otero, non? Que non sei se sabedes, Carolina Otero sufriu unha violación atroz, non? E xusto para promocionar este libro dicían que era unha superviviente. O sea, isto que dis, por que non me dan un lanzallamas, porque senón... Ni siquiera nos dan ese dereito. Véndenos este discurso tan bonito de heroínas e de tal, e realmente están roubando os nosos propios dereitos, non? Porque, ademais, bueno, hai continuamente, claro, falábamos desa gran empresa que todos sabemos que non me ten, que ademais ti te permites o luxo nesta novela de quitarla no seu posto na lista Forbes. Ei, pago, son autora, non? E a quitar da lista e colocar a empresa deste señor. É dicir, que aí hai unha protesta, aí estamos, hai unha protesta e unha reivindicación, non? De volver, bueno, un pouco xa o que falabas, non? De volver a esa tenda de barrio, de volver a esa tenda pequena, donde tes unha persoa que se está atendendo, non? Morren os barrios, que acabas coa vida nos teus barrios, non? E acabalo tendo, pois iso, en Marineda, acabalo tendo en lugares que ao final non faz vida ali. Ao final a túa vida non está ali. E algo tamén que a mí para mí esta novela é moi cinematográfica polo xeito no que está escrita, polos diálogos que ten e polas as descripcións nos que se moven os personaxes. Os personaxes móvense nun espacio. Estes espacios que ademais a min eu non sei se tiven a sorte a desgracia de lela de noite, a verdade é que xa non sei. Porque a lin de noite e entón hai algo que a mí me chamou moito a atención que conseguiches, por lo menos comigo como lectora, e eu creo que seguro que con máis xente, o silencio realmente non existe, é unha utopía, o sea, hai menos ruido, e ti consigues, claro, é unha novela de interiores, porque eles van movéndose por un edificio, non? Non vamos a decir máis, por que nin por que non, pero vanse movendo por aí, pero continuamente ese silencio está aí na novela, non? Con pequenos ruidos, con moi pequenos ruidos, non? Ti, mentras ibas escribindo, ese lugar non existe, non? O inventaches ese edificio, existe, non existe, o inventaches e percorrías ti todas as estancias, porque eso na novela está moi presente, pero nada máis, non digo máis. Ben, o proceso de escrita é un proceso complicado e, bueno, vamos a iniciar. Son unha persoa moi asustadiza, pero moi asustadiza. Entón, este proceso de escrita foi moi rápido, porque morría de medo cada vez que me sentaba diante dos meus folios e diredes, pero que parva, para que escribes algo que te asusta. Pois, claro, un pouco que falábamos antes, non? Esta sinceridade e esta ética, non? O respeto á persoa que está do outro lado. Se a mí me asusta algo, ten que asustar a outra persoa. Non podo mentir e relatarvos unha historia moi bonita e moi tal que eu non estea percibindo, porque non estou xogando limpo. Sí, a literatura é ficción, a literatura non é realidade, pero ten que levar algo. Se non, escribo un diario, ou escribo un ensaio, ou escribo, sabes, ten que emocionar, non? Porque sería terrible que me dedicara 2 horas a ler o libro e que cerrará o libro e dirás, bueno, pois é outra cousa, non? Entón, ademais, cada libro pasa como a ti poner unha banda sonora e non foi a de Patti Smith, porque, claro, como quería asustarme a mí mesma, fun ao Spotify e poño banda sonora películas terror. E entón, claro, pasei o tempo de
de escrita foi dos piores da miña vida. Saltaba a jatar na cociña e eu xa estaba así, xa estaba morta de medo. Logo, a frase de Morgan é certa, asústame da miña propia imaginación. Tío, meu crees. E eso. Sí. O sea, que era algo que estabas... Vas a poñer na biografía da Wikipedia, xa verás. Asústame da miña propia imaginación. Sí. Sí. O lugar, hai moitos que son moi próximos e hai moitos que me provocan esas sensacións, non? Esas sensacións que eu estaba procurando para poñer aquí, xusto están aquí. Igual algún día temos un roteiro por aí e levamos a facer un percorrido por aí, a meternos un pouco de medo. Pero non todos son redes, non todos, algúns veñen da imaginación. Claro, porque eu ademais había, despois de rematar este libro, quedou con ele, quedamos, pasamos o día xuntas e pola noite deixou na súa casa e teño que volver por toda esa zona, só no coche, que ademais sempre me perdo, e iba pensando en Diez e digo, bueno, non pode ser, estaba deseando chegar ás luces da cidade, a todo, porque iba aterrizada. E o amor tamén está presente nesta novela, que ten moitos temas, a verdade. O amor tamén, porque nesta distopía, que empeza, a novela empeza con moita sensualidade, con moito erotismo, non? Falábamos antes que da igual, non sabemos o xénero, pero iso é o mesmo, pero sí que empeza con moita sensualidade, con moito erotismo, e ademais hai unha evolución do amor no tempo no que transcurre a historia. Eles, ou elas, ou el e ela, como queiramos, eses persoaxes pasan por, estamos falando de amor por situacións moi diferentes na súa relación de amor, non? E pareceu moi hábil, non? Porque todo eso dentro dunha situación extrema que están vivindo, que teñen que buscar solucións, non? Pero ti empezas con moita sensualidade o libro, un libro terrorífico, por outra banda. Sí, pero é unha técnica de escrita. Cando creas un horizonte de expectativas, isto é, comezas a ler unha novela histórica e sabes ata onde vai ir, non? Pois contaxe uns datos que son máis ou menos reais e ficciónalos. Se vas ler unha novela de amor, pois sabes que vas ler unha historia entre dúas persoas e tal. E a mí fastídame tanto eso do horizonte de expectativas, aburrame tanto, porque xa nos onde vai ir. Aburreme tanto como me aburren as etiquetas, como o que falábamos de separar unha persoa polo seu xénero. Entón, quería romper ese horizonte de expectativas e comecei dicindo, mira, onde poñemos a persoa lectora? Tengola aquí, que é o sentimento máis grande e máis bonito que hai, é o sentimento maior, desculpad, é o amor, non? O quererse, esa proximidade que hai, non? Ese erotismo. E despois fago así, ¡fiu! Claro, pero de todas formas, de todos os xeitos, ese amor está aí en toda... Hai unha evolución e en moi pouco tempo, realmente, nesa relación de amor surden, bueno, cando la desabredes, surden moitas cousas que a xente tarda máis tempo en sucederles, non? Todo eso. Normalmente, na vida normal. O que pasa que sí que pensas, bueno, vivo nunha situación extrema, queres vivirlas todas, non? Inconscientemente queres vivir todas as situacións que te tocaría vivir o mellor durante 2 anos ou 7 meses ou o tempo que fose. E además é o ritmo de vida, non? Porque agora falamos das relacións sexuais e falamos pois de que a rapazada pois non entende o sexo, é superviolenta, só se forma na pornografía, están baleiras de contido, non? E creo que é unha posición demasiado cómoda da xente adulta, dicir que a pornografía é o problema na sexualidade, ou non será unha manifestación, simplemente unha manifestación que hai por detrás, a quen lle interesa que exista a pornografía, quen se está lucrando, quen está sacando ese beneficio, que beneficios se obteñen con iso, mantendo unha situación patriarcal, agresiva, violenta, que incluso nos leva a morte, non ten nada máis que abrir un xornal, non? E que facemos dicindo, botándolle a culpa? Ou ao mellor é que nós mesmas nos temos que replantexar e dicir que podemos facer
Que podemos facer? Non se trata só de dicirlle ás crianzas toma un condón, senón que hai que desmontar todo isto, porque nós mesmas seguro que alguna vez dixemos, pois, mira, que as relacións teñen que ser consentidas. Como que consentidas? Oi, terán que ser consensuadas, deberán a querer as dúas persoas, non porque unha muller diga sí e despois non, ou tal, vamos a dicir que son consentidas. Consentir, desde cando o amor é consentir? Ese é o discurso que se nos está enviando desde este capitalismo, neoliberalismo, esta sociedade que ao final é unha estructura enorme patriarcal que afecta absolutamente todo, non? E precisamente aquí non hai un consentimento, precisamente aquí hai un desexo de ambas partes, que son as que queren ter esa relación. Sí, claro, hai que apurarlo porque non quedan días. Esta presenta así foi tan extraña hasta o principio que chegou unha carta. Unha carta? Anda, mira, a boca da chocolate. Sí, Asociación Cultural Alexandre Bóveda, no Olmos, 16 primeiro, co código postal, onse lease na presentación do libro Diex, da autora Eli Ríos. E non tan remite. Ai, Dios mío, non saímos con pé desta presentación. Entón, empezo a leche. Querida Eli, ti sabes o moito que te quero, que te admiro e o ben que aceitamos cando estamos en modo pack de dúas. Mais hoxe é imposible estar contigo de corpo presente, compartindo espazo con Bea Maceda, que entre ti e eu, que son tampouco de retable e tal, que entre ti e eu é maravillosa, divertida, sabe, pero lo nuestro es lo nuestro, así que non teño nada que facer. E vale, paso cho por esta vez, pero que non se repita. Cousas mías, rexougas, menos mal que isto entre ti e eu e que ti és persoa discreta. O caso, querida miña, é que dixen a todo o mundo que non podería estar hoxe contigo por motivos de conciliación, que como tamén sabes, é como os biosbardos ou os gamusiños ou os editores que non se chamen Francisco, algo do que se fala, pero que non se sabe se existe realmente, pero o caso é que desde que lin Diex estou raro. Di quen escribe a carta. Despois pensei que se sería o mes, o asunto, pero o asunto era outro. Tratei de facer unha recensión para a Sega, tratar Diex desde a perspectiva máis desbocada e pamfletariamente vila de vida, pero as palpitacións impedíanme reproducir sequera medias frases, xa nin falar de parágrafos enteiros do teu libro. Tiña un problema. Así foi que despois de agardar unha semana pola cita da miña médica de cabeceira, foi esta mesma mañá que fun a súa consulta. Non sabes o que vin ali. Todo o mundo estaba na sala co mesmo aspecto que a min. Xente fatigada e ansiosa, co rostros imprecisos, o pulso premente, e esa pingueira de suor típica do manga, os ollos descolocados de non dormir, expresión cafeteira. Ali dinme conta de que o meu mal tiña que ser por contagio, porque case todas aquelas persoas estaban como a min, en unha fase previa á total desesperación. Cando 2 horas máis tarde, tratando de non arrancarme toda a pel coas unhas, puiden entrar á consulta e xusto antes de me poder sentar a médica dime, case sen mirarme: non me digas, sentes que che proe o corpo inteiro, que de veces por rañarte a pel toda, non te recoñeces no espello, estás fora de ti e todo desde que liches ese libro desa escritora tan rara que vive na periferia, ese que se chama XL ou LSD ou algo así. Diex. E non o diría mellor. Sentei asentindo e ela sinalou co queixelo cara a sala de espera. Hoxe levo 20 coma ti. Dei unha baixa inmediatamente e impedinme ter contacto contigo. E co resto da túa obra, ata nova orde. Por non decir que ás 3 da tarde unha equipa de expertas en doenzas
aerocontaxiosas da sanidade exterior, chegou a miña casa para poñer en corentena a miña biblioteca e confiscar IEX. Lembras como fixeron con Fariña? Igualiño, igualiño. Eu estou lendo literalmente. O caso é que podería comenzar a sentirme mellor un par de días e volver casi que a normalidade, pero para iso teñen que cortar todo tipo de relación contigo durante un tempiño. O que se chama sanear. Así que esta é unha carta de despedida momentánea e unha advertencia que soa ameaza. Como volvas a escribir un libro como este, que faga proer tanto, como volva a soltar entre a xente de la coro, ese andacio de emerxencia por ler, eses contidos arrepiantes, vai ter encima as autoridades sanitarias e vanche queimar a hora toda. E os poucos libros que queden terán que ser agochados por ser perigosas pezas últimas, como ovos de dragón. Tira, a ver que andas facendo a carnaches desde aí arriba. En fin, que xa sabes por que non estou aí contigo. Oxe, e podes imaginar por que non che collerei o teléfono, nin respostarei whatsapps, nin mails nas vindeiras semanas. Pero como xa dixen, quero te ben. Así que corre a agochar os poucos libros que quedan desta edición, como se fosen meteoritos, e trata de reparar un pouco do mal que fixeches para a seguinte. Se cadra, a xente que está aí agora contigo xa está contaxiada. Así que, tanto ten. Ti non lles digas nada de que levan un libro prohibido e perigoso, disimula, fai como se todo fose normal, e de tomar unha caña e o de sempre, que o mal xa está feito. E nada máis, cando podamos volver coincidir nos meses, poderemos rir de todo o acontecido e de todo o que liaches. Ata entón, recibe unha séptica pertiña da túa, pon amiga pero tachouno, pon compañía pero tachouno, logo pon colega. E hai dúas postdatas. Unha postdata que di: desexoche todo éxito do mundo, pero que ninguén morra, por Deus. Trata de controlarte para o seguinte. E a outra postdata pon: dilles a Bea Maceda e a María Xosé Bravo e a xente de Alexandre Bóveda que me caían moi ben. E que pena. E que non se arrañen, que o peor. Como podedes supoñer, é unha pedrera. Que verán. Bueno, e eu, xa para rematar e que vos fagades as preguntas que queirades, escollín só un parágrafo pequeniño porque gustoume moito. Porque o libro tamén ten moito de poesía, tamén ten moito. Este parágrafo gustoume moito. A vida é como un poema constante no que cada verso ten vida por si mesmo e que se xuntan para crear realidades novas. Desde o accidente, propóñome que cada frase que diga teña o valor que lle quero dar. E se pode ser algo positivo, pois mellor que mellor. Nunca sabes cal vai a ser a derradeira frase da tua vida. Moitas grazas. Queres facer alguna pregunta? Aproveitade. Antes de que chegas a terminación. Eu que deixar de ir ás presentacións con os da patrulla canina, non? O título é o nome dunha personaxe. Sí. É unha crítica, desde o mesmo título, non? Que falaba a Bea de facer ese obxecto libro, non? Chámase Diex, non de xe, porque unha das personaxes decide optar por unha lingua de Cris que ten privilexios, que é o inglés, non? E entón, pois, cámbiase, e de feito unha das personaxes critica precisamente isto, non? Como podes incluso o teu nome, non? Que é o que te identifica, non? Pasalo a outra lingua. A que estás renunciando cando renuncias a túa antroponimia, ao teu propio nome? Que a máis que é unha cousa absurda. É unha cousa absurda porque as linguas teñen o privilexio que queramos dar. Pero claro, despois ves que hai toda unha tendencia nas edades máis novas, non, a rexeitar pois lápis de memoria, dinche un pen, ou unha lista de reproducción, e dinche pois unha playlist,
e de repente encontras un montón de palabras que a veces teño que ir ao diccionario a buscar ver que me están dicindo as crianzas porque ten cada cousa. Bueno, fixeches tamén un estudio léxico con este libro importante, porque aquí hai unhas palabras raras de carai. E a mí son, bueno, claro, son raras, non existen, pero bueno, que a ver, que sí que tamén, bueno, un rol de documentación aí, supoño, importante, non sei, bueno, yo xa sabías, estoy contigo, non sei, pero bueno, que non son palabras que normalmente utilicemos, non, que bueno, cada vez máis, por desgracia, non tamén. Eso tamén me encontraron de que sí que sabía o significado desas palabras. Sí, e o problema é a transmisión, porque se non transmitimos esas palabras ao final son palabras de diccionario, non? E é unha mágoa porque se acaban aprendendo. Sí, que os libros ás veces eu imagino que habrá xente que pode ser que escribe e tal sen maior problema, non? Pero a mí, por exemplo, dá moito tempo de documentación. Hai unha parte que non estamos falando aquí, é unha parte un pouco máis científica e son moitos anos vivindo con esa parte científica e cando leades este libro, se o ledes, se vos apetece, comprobaredes cal é o meu drama vital, non? Porque vivir durante 2 anos con esta parte científica foi complicado, porque eu non vía xente, eu vía outras cousas. Sí, as que non falamos, porque quedaba moito por saber do libro, non? Pero deso se trata, precisamente, porque ademais sería unha mágoa que fixéramos esa famosa palabra inglés, spoiler, o spoiler, que tanto les gusta a rapaces agora decirlo do spoiler. Sería unha mágoa, porque realmente o libro é difícil de deixar cando empezas a lerlo, non? Non sei se queredes saber algo máis de mi ex. Sucede nun futuro próximo a historia os nomes que 2029 é unha pequena chamada de atención, é dicir, non está todo perdido, non? Podemos volver atrás, non volver atrás no sentido de volver ao pasado, non? Senón de acomodar as persoas dentro das nosas formas de vivir, non? Facer unha economía máis sostible, unha economía na que importemos, das que sexamos parte, non? E que nos respetemos e nos tratemos con, pois iso, coas diferenzas que temos, coas cousas nas que coincidimos, pero respetándonos, non? É terrible, eu de verdade, ás veces vou aos institutos, non? E comezamos a facer estes exercicios de xénero e tal. No instituto hai moi pouquiño fixen un exercicio no que se separaban os xéneros, non? Entón, normalmente traballas un xénero binario, non? Escolen homes, mulleres e cada quen ponse no grupo, non? Pero unha persoa quedou no medio e entón comezaron as mulleres da aula a agarrar e dicir Eva, ven para aquí, que tú tienes vagina! E esta persoa, toda enfadada, profe, me voy, mira lo que me dicen! Entón, estamos falando de compañeiras, non? De compañeiras que lle dicían como debía ser, en que categoría debía estar, non? Antes de preguntar, antes de falar, antes de reflexionar, non importa, temos que meterlo nunha caixa, na caixa que sexa, non? Acosos, agresións, de onde ven? De non facer este proceso de reflexión, de non falar, cando perdemos a nosa famosa tradición oral, de sentarnos coas crianzas realmente a falar e a escoitar o que teñen para dicir. E xa me foi. María Xosé, estaba te contestando algo, pero... Non, era falábamos de que, unha distopía, pero e que sucede nun futuro, pero un futuro que está aí. Claro, porque o futuro non o sementamos mañá, o futuro sementamos hoxe. Porque rompes un pouco o molde ca ciencia ficción, normalmente a ciencia ficción vaise un século para atrás ou avanza no futuro, pois eso, cando tive na miña época de moita novela de ciencia ficción e sempre era, daquela, claro, nací no 63, entón, o século XXI, que ao final estamos aquí, que eu pensaba que iba a ir unha nave espacial ao traballo, e ao final sigue adiantando uns 600 e dixen, caches en la mar, o sea, aquí
Bueno, pero sí que hai un avance aí detrás da tecnoloxía que eu creo que incluso descoñecemos o avance da tecnoloxía, que nos estamos aquí con os dos ordenatas e si a tablet, o móvil, tal, pero o avance tecnolóxico creo que temos un descoñecemento que pode ser moi perigoso para nós. Eu creo que a tecnoloxía está moito máis avanzada do que sabemos. Tive un trauma para outra novela que me estaba documentando, tive un trauma o día que descubrí que había sangue líquido pos computadores. Non volví ver un computador, porque como Deus, ese día fui un trauma así, todo que non sabemos. Todo que non sabemos, todo que poderían facer se está en mans que non debe, e últimamente casi todo está en mans que non debe. Bueno, imos facer un pequeno spoiler deses. Hai unha empresa cosmética aquí, non? E a empresa cosmética utiliza unha técnica que é a calor, non? Pois esta técnica, vémola anunciada na televisión e non nos asustamos, porque crema reductora con frío non sei que, ou crema que provoca calor e tal. E non paramos a pensar que é. Oiches, pero é un proceso que están provocando o teu corpo, e é un proceso real, de feito é un dos procesos que sai aquí, non? Non hai por paranoiarnos, pero non me dades a Google a miralo porque mete medo que poden provocar sobre o teu propio corpo. Non, claro, claro. A mí eso sempre me chamou a atención, non? Sempre esas cremas que fan todos esos milagros, non? Con que están feitas, non? Para realmente, que por lo menos ainda que non fan un tanto efecto como venden, pero sí que hai un efecto real, non? E sempre me chamou a atención, que terán? Pero bueno, non imos a probarlas. Unha pregunta, porque esta portada está feita, é dicir, por lado dereito que se ve na portada é a Escola de Arquitectura. É que xusto estudié ali durante 8 anos e moitas das cousas que, bueno, incluso seguín subindo despois, e moitas das cousas que estabas contando do barrio del Viña, da situación das multinacionais, é dicir, que dende a Escola de Arquitectura nos últimos anos vese reflexado unha realidade que casi non hai que ir ao futuro próximo, senón é case actual. Entón, me parece que está moi relacionado, non temos que ir ao 2029, aparte a presentación do 2030 era na Escola de Arquitectura hoxe, que está todo como plan, parece como xa. Isto le está chamando por ti. Sí, porque volvemos outra vez ao noso, non? Cando lemos un libro, pois ou pasa en Nova York, ou vai caer un meteorito, ou pasan cosas super extraordinarias, pero o extraordinario está aquí. Está. Claro, é que a facultade, cantos días fuches á facultade e... Sigo indo, a pesar de estar rematado, sigo... Pois é ademais un entorno impresionante para este tipo de historias. Pola noite, en canto cae a noite, non hai luz. Tiña que dar unha noite. Coñezo os espacios del Viña, Zapateira, de máis de noite, e si que é o que contabades, é dicir, claro, é sen luz, cando vas no UDC, no bus, e de repente ves que o buseiro pon as luces longas. E non ve nada. E non ve nada, non? Sí. Ás veces temos que pararnos a mirar o que temos ao redor. Non é tan importante Nova York como pois isto, non? A mí é tan increíble que teñamos un tesouro como é Viña. É a Xeta do Niño, que foi. A Xeta do Niño non coñece Viña, non? O primeiro acto das Irmandades da Fala foi no Castro del Viña. Temos un castro. E de repente aparece un inglés ali preguntando por ser un George Moore. E ti dis, que vergonza vou pasar. Porque vou mandar unha pedra ali en baixo, vai ver a pedra e vai dicir, pero que humillación, como nos tratan así ese John Moore, non? Estamos falando da guerra, da independencia, non? Que estabas contando, como te chamas? Alberto. O que estaba contando Alberto, este arquitectura, e xusto aquí está a Chousa do Cura. Pois o seguinte monte é o Polvorín, que é onde guardaban a munición na Guerra da Independencia, non? Claro, outro sitio un pouco máis de cultura e amor propio, pois ali habería, pois polo menos un crollo, como lle ten a San John Moore, non a pobre. Pero nada, o que fixeron foi poner ali unha terceira ronda e unhas torretas. Pois está. O Monte das Arcas, que é o seguinte, 30 túmulos funerarios. E puxeron un campo de golf en riba. Pois agora vamos túmulos.
E así, pouquinho a pouco, pois imos perdendo nós. E non é menos que o de non vai. Que non é menos que o de novela. Sí. Mira, perdona a ignorancia. Lingüísticamente hai algún problema para facer o que dicías algo dos personaxes diálogos, e do masculino, femenino, que dicías que non tiñan xéneros? Moito. Porque, mira, incluso agora cando estábamos falando de personaxes, a nosa tendencia é poñerlle un artigo, poñerlle o ou poñerlle a. É complicado. Sobre todo cando tes que deconstruir a túa fala, non? E tes que primeiro pararte ti, porque intentas facer unha frase e sempre te vai sair un adxetivo. Ou vai che sair calquera tipo de construcción que vai marcar cara ao xénero, non? Xa sexa na roupa, no traballo, calquera tipo das caracterizacións que temos, non? Vai te levar cara a un xénero ou outro. De feito, dicíame unha lectora, dicíame, non poden ser que traballen na limpeza e non sexa unha muller. Dios, como que non pode ser? E entón, traballamos sobre iso, non? Sobre que presuizos levamos. Pero claro, ti intenta agora facer 3 frases seguidas sin poñer un xénero. É complicado, é complicado. Eu creo que é o seu divertido. E tamén a literatura tamén ten que divertirnos a quen escribimos, non? Porque senón ao final facemos ensaios, non facemos novela, facemos outra cousa. Un bo exercicio para a clase, non? É dicir, non está contenta, que está feliz. Bueno, se hai profesorado aquí, este libro ten unha guía didáctica e un dos exercicios é unha guía didáctica moi boa, moi ben feita, guía didáctica, o digo como mestra, moi ben feita, e a mí pareceme un libro necesario para que... porque é algo no que probablemente non pensa, non? A xente máis nova. E aquí, non só por o tema da perspectiva de xénero e demais, que tamén, sino tamén por ese futuro que plantexas, non? Esa perda de todo o que podemos perder, non? E de todo o que temos e que parece que non queremos sacalo, e que esa tecnoloxía, esa ambición, esa cobiza está provocando que o bo que temos os seres humanos, que moito, realmente vaya desaparecendo, non? A tecnoloxía ten que ser unha cousa moi... Dicía antes que se perdían moitos postos de traballo, eran noticias da radio, creo que se estaban perdendo moitos postos de traballo as empresas porque non, a xente non estaba formada tecnolóxicamente, ou sea, que ya nos queren máis formados en tecnoloxía. Sí, eu creo que este non. Pois había que dar unha fenda tecnolóxico, como se diga, que estaba moi clara, que seguía, que nos parecía que había moita informática, pero que necesitábamos moito máis. Eu creo que as tecnoloxías son necesarias. O problema é saber usarlas, non? O que estabas contando, faltanos moita formación. E volvemos ao mesmo de antes, non? Temos unhas novas xeracións con unhas capacidades increíbles, bestiais e tal, pero mellor faltanos que as xeracións que estamos impartindo a docencia, ou que estamos escribindo, ou que estamos creando referentes, nos adaptemos a esas novas xeracións, non? Porque xa non estamos nunha época de memorizar, eso está todo metido nun smartphone, xa está. Temos que aprender a como nos movemos emocionalmente dentro destas tecnoloxías, non? É aberrante que esteamos permitindo que unha crianza de 11 anos poida acceder a páxinas de pornografía. Non ten o cerebro preparado, non ten a formación preparada, e se encima en casa non traballamos iso, que esperamos que saia? Que esperamos que... Porque máis unha crianza de 11 anos entrache como menos de nada nunha páxina de pornografía. Non, fixeron un estudio nun instituto en Ferrol, en Narón, porque, bueno, un día fixemos unha proba de escrita, de construindo, non? Con frases unha historia. E, bueno, a historia foi polo tema do sexo, e entón, tal e como iban describindo todo, dixen, aquelo
pronunciar. E entón, fixemos unha compañera en un traballo, fixemos unha serie de preguntas, eran anónimas, e a meirande parte da rapazada a información sobre sexo tiña a través das redes sociais e naquel momento, porque isto foi hai 12 anos, iban, sempre tiñan un de 18 anos que iba ao videoclub a coller películas porno, pero todo era a través ou de películas porno ou de redes sociais. E entón o que transmitían era moi peligroso, porque además era o sexo sin amor, sin cariño, sin respeto, era o sexo polo sexo. Que, bueno, que pode ser, pero bueno, non podes formarte desde aí. Ese é o problema. Volvemos outra vez ao de consentido consensuado, porque incluso cando ves unha peli destas de Antena 3, é que curioso, non? Como non facemos pensar as seguintes xeracións, porque hai unha historia de amor fantástica e tal, e ven o empotrador de turno e a señora sempre está disposta en calquer momento. Se xa na ducha, se xa cociñando, sempre, sempre. Non hai ese proceso afectivo, non hai ese camiño afectivo. A señora sempre está disposta, non? Claro, que estamos transmitindo nesa peli de Antena 3? Estamos transmitindo que todas as mulleres que están por aí pola rúa están dispostas. E estamos levando a un nivel de agresividade, bueno, falo de memoria, pero a Asociación Dale la Vuelta ten feita unha estadística e contaba que os homes o 82%, creo que é o 82%, o 82 con algo, dos homes viran pornografía ou consumían pornografía e o 62% das mulleres, 62% das mulleres. E claro, podemos seguir preocupando das enfermidades de transmisión sexual, que é importantísimo, ou podemos complementar esa información. Sí, porque a tecnoloxía non é mala. A cuestión é que teñan estrategias para saber utilizarlas. Esa é a cuestión. Que creo que é o que no sistema educativo aí estamos fallando estrepitosamente. Seguimos con libros de texto, a ver si aprendemos e memorizamos. Xa, isto de saber onde nace un niño. Bueno, se nos marchase. Sí. Bueno, pois moitísimas grazas por acompañarnos. Moitas grazas. Cariñas.